Bueno, pois seguimos a falar de fútbol e vamos agora a saudar aos irmáns Vila Baliato. Son os autores Vaya, de... vaya duelos, Sí. Los Vila Baleato contra los Iglesias. Cuidadito, cuidadito. Vamos poñernos firmes todos, Bueno, pois como decíamos, son os autores de ese partido ou dese libro titulado 1962-2022, 60 anos de sentimento branquiazul. A verdade é que na S de Compostela están a mar de contentos e eu creo que eles tamén, ou como protagonistas, están moi satisfeitos do que foron capaces de facer. Desde o Punteirolo vos damos, antes de nada, as grazas por estar connosco hoxe nunha semana que eu creo que é de locos, non? César, Lito, boas tardes. Hola, boas tardes. A vos por darnos un pouco de acollida nesta vosa casa, encantados de estar canda vos. Bueno, pero son un pouco pesadiños os medios de comunicación, non, Lito? Entre ti e eu. Ao contrario, agradecemos moitísimo a resposta que estamos a ter de todos os medios, porque precisamente nós o que queremos é eso, a maior difusión deste sentimento branquiazul que tanta falta fai na nosa cidade para que todos nos sumemos, para que de cara ao futuro pois cada vez sexamos máis os que estamos neste barco. Oye, que diga todo isto un home con corazón alemán. De corazón alemán, máis ben pouco. De corazón alemán pouco, de presencia si, non? A ver, corazón alemán teñolle un agarimo tremendísimo a un país que me tratou que me siga a tratar moi ben. Agora, o que un é de onde, como se dice, de onde nace, de onde mama, non? Donde pace. Criei en Santiago, entonces o que levo máis dentro, ainda que xa digo que me sinto moi cómodo no meu país de acollida. Bueno, César, e ti como te atopas? Ben, decir que, bueno, meu irmán está alá, pero está casi as veces máis aquí que alá, que ben moito. É que, oiches, isto de ser profesor, isto de ser o maestro, dache moito, hai moitas vacacións. Bueno, vacacións, pero bueno, é certo que sí que vimos, cando menos no verán, no Nadal, cando non tamén en Semana Santa, o sea que estamos 2, 3, incluso ás veces 4 veces ao ano, estamos vindo a Santiago, porque a miña muller tamén é picheleira, entón pois somos dos os que corremos para tira moito, o conto xa aí xa cambia moito, porque se chega a ser non picheleira, ao mellor xa non viñas tantas veces, verdad, Lito? Eso xa non ten dito miña nai, que se unha semana xa non viña máis, pero non, tira, o sea, somos os dous realmente moi conscientes de que temos aquí, pois eso, as nosas raíces e os nosos orixes e incluso os nosos nenos pois veñen encantados da vida. Eso precisamente, volvendo ao tema do fútbol, que lle tratamos de transmitir, non? Que temos que prestar atención ao noso deporte, non solamente ao fútbol, a ese de Compostela, que neste caso o que nos fai mover pois este traballo e realmente transmitirlle a rapazada que temos que poñer en valor o que temos aquí no local, na nosa casa. Sí. Oye, César, se preguntaba como te atopabas por aquilo de que, bueno, Lito, eu creo que xa está un pouco máis ducho no tema de, bueno, ele é escritor, xa ten obras feitas, pero claro, ti eu creo que te estrenas, non? Sendo autor facendo un libro. Sí, a verdade é que, bueno, realmente se non é entre os dous o libro, pois non vería a luz, a verdade. Porque, bueno, repartimos o traballo aí un pouco con Lito encargándose máis un pouco dos textos, eu encargándome un pouco máis de recopilar o material e digitalizalo. Bueno, así xorde un pouco a idea de empezar co libro. E quen acabou máis canso? Pois non acabamos cansos, ou polo menos eu desde bueno, as nosas mulleres igual, porque tiveron moita paciencia. Bueno, algo gañaron. Nos facíamolo con moito cariño e con moito, o sea, disfrutando, porque ao final pasaron polas nosas mans moito material, pero é material que o sea, que curioso, porque ademais algunhas cousas pois eran tamén novas para nós, e ao final conocer tanto a historia
en detalle, para nós que somos do Compos de toda a vida, eu cada 15 días estou en San Lázaro ali pasando frío ou calor ou penas ou algunha gloria tamén, pois sí que nos facía, bueno, pois disfrutar do proceso de realización do libro, verdad? Oye, o que fixestes foi un tándem perfecto, porque César profesión informático, Lito, bueno, pois maestro, escritor, o tándem non podía ser máis perfecto, e aí está o resultado, a obra, non? De feito, empezou un pouco así, non? Porque os dous tiñamos material, pero sobre todo César tiña unha cantidade de material, incluso xa alguna parte digitalizada. De feito, a idea surgiu, como moitas veces pasa neste país, un pouco así de broma, despois do ascenso a Segunda B, no ano 2020, dicindo, faltan apenas 2 anos para o 60 aniversario, que fermoso sería ter toda a historia do club recollida nun volumen. E dixemos, sí, pero eso que non vai facer, é moi difícil. Entón, eu preguntei por que non facemos nós. Ti encargaste un pouco da parte máis gráfica, máis, pois eso, de documento visual, eu, pois, podo encargarme un pouco do texto. E realmente, hai no que dicir así, se un proxecto así é fermoso, facelo cun irmán, non vos podedes imaginar, ou sí, que vos podedes imaginar, porque estades nunha situación, seguramente, porque a nosa é de verdade, é un placer. Oye, sorprendeu-vos a acollida que estades a ter? Porque esta semana creo que foi visitas a medios de comunicación ou, bueno, entrevistas, e logo onte o acto creo que vos encontrastes ali con un montón de xente que, home, esperábadelo porque as invitacións as fixestes vos, pero bueno, eu creo que foi fantástico, non? A verdade é que sí, o sea, nós, claro, petamos en moitas portas, pero todas as portas que petamos nunca obtuvemos un non, o sea, que todo o que pedimos, todo o que as persoas que invitamos prestáronse a vir. Onte, incluso a última hora, que eu falei con Pablo Coira polo Instagram, e díxome, confirmou a última hora que fixo por vir, sabes, que quería estar ali, que quería vir. Son, bueno, todos os que viñeron, os xogadores, o sea, Bellido, Tito Valdés, Chuco Barreiro, son moitos, seguro, bueno, Lito poderá dicir máis nomes, o sea, que nos juntamos ali cun lote de compostelanistas, de xente que compartir este sentimento blanquiazul, e nós estábamos, bueno, na nosa salsa, vamos. A min eu estaba moi nervioso, pero estaba moi contento de todos os que nos juntamos ali, a verdad. Lito, botaches de menos a alguén onte? Botamos de menos, sí, é certo que botamos de menos a algunhas persoas importantes, pero comprendendo que non todo o mundo podía estar ali. De feito, algúns dos xogadores do actual equipo responderon dicindo que se atopaban de vacacións, é algo que comprendemos perfectamente. A tempada rematou e a xente non vai cambiar o ritmo da súa vida pola nosa culpa, digamos, pero recibimos, como di o meu irmán, a resposta de xente tan importante para nós, como estou pensando agora, por exemplo, en Miki Villar, que dixo que lle encantaría estar, pero que non puido vir. Pois non sei, xente pois que nos responderon ata pois míticos de primeira división, como estaba dicindo César, ademais de Bellido, incluso lle podemos ter a ocasión de facerlo saber a Fabiano, que está en Brasil, evidentemente, pois son persoeiros moi importantes na historia do club, pero que non todo o mundo tivo a posibilidade de vir, pero como di el, pois eso, contar ali co presidente Mayán, co propio, pois eso, Quinteiro, que prácticamente podemos dicir que casi é un dos últimos actos, se non o último, da súa presidencia, foi algo moi emotivo, é que realmente pois reuniu o pasado, o presente e a parte do futuro da SD Compostela, do actual equipo. Pois ao final fixemos unha foto fermosísima con 7 ou 8 xogadores, que realmente, como di el, para nós supón pois casi un soño feito realidade. César, estou seguro que ti botaches de menos a posta de largo que podería ser do que vai ser novo presidente do Compostela, Jota.
home, nós estaríamos encantados de que viñera, o sea, para nós sería un honor que fixera acto de presencia, que realmente pois puidera estar ali con parte do compostelanismo, porque ao final seguramente falaría daríase un pouco de conta do que é o Compostela en sí. O sea, ahora terá que facelo a través do libro, ir mirando a historia, pero sí que ali seguramente bueno, pois falaría con moitas lendas do clube. Oye, curiosidade, no libro, perdona, Lito, añade o que queiras. No, simplemente quería comentar, ¿no? Pois algún caso máis, non solamente Pablo Coira que acaba de mencionar, Juanito, a mí quedoume pena de non sacar foto con Juanito. Sí. Juanito, Juan Cabrejo, que nos dixo que lamentablemente non podía acudir, pero que realmente se portou moi ben, que nos mandou esas dúas fotografías que están no libro do único partido dese de Compostela en Montevideo, nese partido do centenario contra o Nacional. Pois eso, foi moita xente que estivo aí e que nos mandou, pois xa solamente hai que ver as redes sociais para ver a resposta. Que Jota non estivese, se nos saber, a nós nos parecía importante era facerlle chegar a invitación a todos, non? Que souberan que nós estaríamos encantados de contar coa súa presencia. Agora, sin sabelo, a ciencia certa, comprendemos tamén en parte que ata que se produza esa asignatura, pois que ao mellor el prefira manterse un pouco a marxe. Nos importa a nós é que se chega, sexa coa vontade de facer do Compostela un equipo ainda máis grande. Porque o libro chega hasta que momento? Acaba este ano, pero hasta que momento chega? Isto non aparece reflexado por ningún lado. A mellor igual aparece algunha idea, pero non. No, pero simplemente por cuestións de peche editorial. Exacto. De feito, o libro, en realidade, a idea original era presentalo pois a finais de tempada, incluso eso, a principios, mediados de abril. Na nosa idea, cando entregamos o manuscrito e cando empezamos a ter xa un pouco prácticamente as primeiras correccións do libro, era incluso co desexo de que nos atopásemos nese momento, a mediados de abril, a finais de abril, prácticamente cun pena promoción de ascenso, algo que lamentablemente non puido ser. Todos sabemos, incluso porque sabe en prensa, que está habendo moitos problemas a nivel editorial, incluso hai problemas de papel, de que chega a haber realmente retrasos grandes, e foi un pouco o que nos pasou a nós, que non chegamos para esa data que tiñamos pensado, retrasouse un pouco, e cando xa a última reta da final de temporada xa vimos que non se podía chegar á promoción de ascenso, pois decidimos agardar entón ata o mes de xuño, un pouquinho máis preto desa data do 60 aniversario, que é o 28 deste mes. Oye, así tamén vos dá pé a contar ben o como é o cambio, a transición, e, bueno, na próxima edición non, porque ao final ten que ser un segundo tomo da historia do Compostela. Únicamente que fagades un anexo, pero non vai ser a cuestión. Esperemos que cheguen anos vos e que haxa unhas boas páxinas para escribir e que dé para un tomo e para dous e que sexa isto, vamos, o libro o doble de grande. César, como eran as caras da xente onte cando, bueno, pois tiveron nas súas más o libro? Que vos reflexaban? Pois a verdade é que o que nos decían era que se veía moito traballo dentro do libro, que se veía moi ben, moi vistoso e con moitas fotos e de moi boa calidade o libro, que era moi amigable a hora de collelo e claro, a xente empezou a mirar, miras unha foto aquí, miras outra foto alá, lees un pouquiño de algunha anécdota das que veñen marcadas en vermello no libro, decíannos que estaba moi ben. Oye, Lito, pesa máis o material fotográfico, porque creo que estamos a falar de 600 imaxes, non? Casi que o texto por aí andan a par. No, efectivamente, son 600 fotografías e teríamos para meter outras 600. O que pasa é que en algún momento hai que poñer o filtro. Hai que seleccionarse. Foi casi un
un sufrimento moitas veces porque nas conversas que tiñamos dicíamos esta foto ten que entrar, esta tamén ten que entrar. Claro, foisenos un pouco das más. A primeira conversa que tivemos con Teófilo era pois algo máis humilde, que non se iba a ir a esas 300 páxinas ás que chegamos, sino que pretendíamos pois facer sí unha perspectiva cronolóxica da historia, pero sin ese volume de fotos. O que pasa que, claro, foi meterse en fariña e, ao final, pois foisenos a ese volumen, pero creo, e iso é importante, que nos resulta moi agradable ver agora eso que queda aí. O que tiñamos ata agora estaba un pouco deslavazado, por dicirlo así. Había unha serie moi boa de Roberto Cumata no Correo Gallego, ata prácticamente o ascenso, que foi cando pois, xurdiu un pouco ese interese pola historia do club, pero a partir de aí estaba todo moitísimo máis complicado, e tivemos que tirar pois casi de material que había na rede, de Toncholeto, fotografías de Amadeo Rei, pero non había, incluso en prensa algunhas veces non se cubriu tanto como na época gloriosa, lóxicamente. E entón agora pois penso que a base que está aí queda para, oxalá, como dice César, pois cando pasen 10, 15 anos, volver a dar unha actualización a esa base que deixamos aquí. Por certo, César, a nivel persoal teu, o dicir de que había tanta documentación digitalizada, pois o ordenador agradecería, non? Farías unha limpieza ou non? O ordenador non me chegaba ao espacio. No, por iso digo. Tuve que mercar xa solo un disco externo para todo o material. O sea que, pero vamos, bendito material, porque ao final, cando tes tanto onde escoller, sempre, bueno, pois colles o mellor, o máis importante, e trasládalo coa mellor calidade posible ao libro. Oye, pero aí hai moitas cousas, o sea, temos material de coleccións personales de Alberto Vilariño, que tiña guardados periódicos desde o 85, 86 hasta o 2017 ou así, 18. O sea, unha chea de material que costou moito traballo digitalizar, pero que agora non se vai perder. O sea, sirve ademais para que salga este libro a luz. Sabedes que desde esta semana quedades nomeados os cronistas oficiais da Sociedade Deportiva Compostela, non? Non pretendemos eso, non pretendemos eso. No, pero os que estamos desde fora vos damos o honor ese, No, digo porque incluso xa se chegou a falar de que si en que términos legais, os problemas que tivo o club, e nós centrámonos, e iso parecenos importante tamén destacalo, no eido deportivo. Sí. E nós, que somos realmente aficionados, nin somos xornalistas de investigación, nin nada deso, nós queríamos mostrar, e por eso o título, eses 60 anos de sentimento branquiazul. E moito máis alá dos problemas que puido haber de tipo legal, do proceso concursal, nós queremos destacar que a camiseta branquiazul, con ese escudo da SD, con esa cruz vermella de Santiago, nunca deixou de competir, e por eso podemos falar e podemos decir que celebramos ese 60 aniversario da SD Compostela. porque ademais o poder contar as cousas sendo un protagonista, porque vos as vivistes a pé de calle, me imagino que cando aquelas procesións de aficionados que subían pola Rúa de San Pedro, que, bueno, pues onde vos as vivistes moito tempo, vos engancharíades xa para San Lázaro con esas procesións, non? Eu teño o recordo da igrexa de San Lázaro hasta San Lázaro, hasta as portas, de que non se andaba por ali cando íbamos os domingos aos partidos, porque antes eran os domingos ás 5, non había, sí. Bueno, algún había así tal, pero normalmente eran así. Teño ese recordo de ir todos cantando, eu tiña 10 anos, a min eso, bueno, pois, que eu penso que me enganchou hasta o día de hoxe. Agora seguimos indo, pero vamos menos. Dos tempos de Santa Isabel erades máis novos, non? Eso precisamente quería dicir eu son, porque esa diferencia de 5 ou 6 anos como meu irmán, o meu primeiro carné de abonado que tiven foi un agasallo do Concello. Eu xogaba no Boivís, no Don Bosco, naquela época, estamos falando no 92, 93, 94, o Concello
pois regalara os carnés de aboado, digamos, supoño que coa intención de enganchar a rapazada, para asistir todavía a Santa Isabel na grada de Río. Claro, eu iba cos meus compañeiros de fútbol pois ali, e ali empecé eu a ir ao Compostela, o sea que eu ainda vivín eses momentos en Santa Isabel, e despois xa, por suposto, o ascenso a primeira. Eu son dos que, ainda que só tiña 16 anos, me desplacei ao Oviedo entre semana, e despois para ir ao día seguinte ao instituto. Eu estaba en segundo de BUP, sen pasar pola cama, a continuar e ese sentimento, ese recordo queda para sempre dese 1 de xuño de 1994. Oye, Lito, César, canta xente importante saímos da Rúa de San Pedro, é alucinante, O mellor barrio do mundo. Aí está. Por algo lle chamaban os Estados Unidos, non? Oye, César, eu creo que despois de vivir esas épocas tan bonitas en donde, o que me dicías ti, casi era imposible andar desde a capilla hasta outro lado, ir agora a ver a veces o Compostela, parece que estás vendo outro equipo, non? Outro clube. Sí, o sea, non é que, o sea, digamos que a ilusión coa que vou é, sinceramente, a mesma que cando tiña os 10 anos. A ilusión de ganar, de poder ascender. Eu sempre digo que a min gostame máis igual ver o Compos pois no campo, inda que pase frío, que ver outro equipo na tele. O sea, ao final, ali estou cos meus compañeiros nas bancadas, estamos ali comentando os partidos, compartimos este sentimento e prodúceme máis, remóveme máis por dentro que calquera outro fútbol que vexa pola tele, por exemplo. Cóstalle ao equipo ahora volver a engancharse, pero bueno, o traballo que fixo Antonio Quinteiro nestes últimos anos a nivel de enganchar o texido empresarial e isto, hombre, eu creo que está aí. O que pasa que ahora ten que engancharse a afición, non? Eu penso que o traballo de Quinteiro é espectacular, o sea, desde que chegou hasta ahora, eu penso que, claro, con algún erro como cometemos todos, pero vamos, asentou as bases de un futuro que eu penso vai traer moitas alegrías. Ahora, claro, se este traballo se fai en feitos, digamos, e os resultados acompañan, e a cidade se ilusiona con esos resultados bons, eu penso que este libro está nos demostrando que o sentimento, o cariño polo Compostela existe, a ver se así se está latente na xente, a ver se así realmente se animan e dan o paso a volver ao estadio, porque eu penso que se enchemos San Lázaro, o equipo vai ir para arriba. O que pasa que Lito, a chegada deste comprador de Jota desde Alemania, como viviches? Ou como, ven de Bilbao, ou como ves? Alemania está Lito. Sí, Jota ven de Bilbao, claro. Pregúntelle a Lito como ve. Xa. Eu non podo dicir nada diferente do que vistes vos desde aquí, desde Santiago. Eu si que podo conectar un pouco que dicíamos ata agora. Penso que este libro, se a nós nos permitiu ver algo de forma clara, é ver que o tempo acaba poñendo as cousas no seu sitio, por dicirlo así, ou darche un pouco máis de perspectiva. Eu penso que o que fixo Antonio Quinteiro vai a ser valorado seguramente dentro de un tempo, pois realmente o merece, porque estaba a ese de Compostela nun momento, creo que moi complicado. O que el fixo, pois penso que ten moito mérito. O cal non quere dicir, pois, que evidentemente non haxe dificultades. É igual que o dicimos tamén porque ao longo da historia, pois, houve varios momentos complicados. O sea, o Compostela pasou realmente momentos comprometidos. E, bueno, dicimos tamén que a época máis doce, eses anos de ascenso,
serían prácticamente imposibles sen a figura de Xosé María Caneda, e tamén hai que poñer en valor. Evidentemente, pois hai claroscuros, pero creo que o tempo acaba dándonos esa perspectiva que moitas veces no momento é difícil, ao mellor, de valorar dun xeito obxectivo. O que vai a pasar con esta nova directiva, pois tamén o veremos co paso do tempo. É certo que a xente parece que se está a ilusionar e iso xa é algo positivo e é algo que temos que aproveitar. César, e ti que estás máis metido cada 15 días, como dices, entre os aficionados, que é o que pensan? Como ven este cambio ahora? Pois, bueno, supostamente o cambio será para mellor. Ao final, nós o que pensamos moitos é que a directiva que chegará con a ilusión de traballar, de mellorar, de conseguir cousas, e con esa ilusión, por exemplo, nós comezamos este libro e ao final fíxose realidade. Esperemos que Jota, coa directiva que traia moitas aspiracións e se convirta tamén en realidade. Se podemos ascender, pois, por que vamos a decir que non? E boa falta, o sea, a ver, entendemos que o Compostela ahora mellor lle falta un golpiño así, non? De dar un paso máis ao frente para que esa xente que está outra vez ilusionada se sinta máis segura do que está a facer. Eu penso que sí, que se este ano as cousas van ben, se volve o playoff a doble partido, se xogamos un playoff na casa, bueno, se non se ascendemos directos, pois perfecto, pero se xogamos aquí nos ascensos, o sea, nos playoffs que se xogaron aquí, sempre a xente respondeu e sempre a xente foi a San Lázaro. Entonces, esperemos que se consigan estas metas pouco a pouco e que a xente vaya eso, pois enganchándose ao clube que en algún momento estuvo e por que non vai volver a estar. Quedan máis sitios para presentar a obra, queridos irmás? O sea, en principio agora imos despois desta semana, como ben dixestes, onde estivemos pois en varios medios, imos agardar uns días, non sei se de cara a ese 28 de xuño, que digamos que é a data da efeméride dese 60 aniversario, pois se volveremos a ter outra vez presenza nos medios, pero nós, por suposto, estamos encantados se recibimos máis chamadas, igual que nós estamos moi contentos de que a xente nos apoiara e nos respondera tanto mensaxes como coller o teléfono cando nos preguntamos. Nós estamos encantados de atender a todo o que nos queira dar cobertura. Lito, colliches todas as vacacións logo, xa agora, non? Xa vin de vacacións para quedar, sí. Aí sí, e ata cando andaremos por aquí? Ata mediados de agosto. Mediados de agosto. E digo eu, hai algunha posibilidade de voltar para aquí ou... Ese é o soño, nunca se sabe. Como ben dicía César, isto do libro, se non lo din hai 2 anos que iba a ser realidade, non o que decíamos, e o desexo de volver a Santiago está moi presente, podemos asegurar que é moi grande, xalá algún día poidamos volver. Oiches, porque Alemania queda lonxe, non? Hoxe en día, pois as distancias pois son menores, e grazas ás redes sociais e este tipo de cousas, pois un sigue sentíndose un pouco aquí, é algo moi de agradecer, e realmente, ainda que, claro, no día a día, a vida laboral, a vida pois familiar a nivel muller e fillos está ali, seguimos sentíndonos moi vinculados a Santiago e a Galicia. César, en calqueira momento levamos o primeiro equipo a facer a pretempada alá, Ojalá. Claro. Pero bueno, a conta dos alemáns, que non é que estemos sobraos tamén. Bueno, únicamente a ver o que trae de cartiños o amigo Jota. Sí. Nós, bueno, o meu sobrinho en Alemania estaba cantando o himno de Compostela aos compañeiros, así que estamos facendo ali canteira tamén. Así que cualquier día sale ali unha peña do Compos e hai que ir ali xogar un amistoso ou algo. Sí, señor. Bueno, iso é máis que un sentimento, irmás.
Eso foi realmente simpático, porque os meus fillos teñen 6 anos, e un día, precisamente como dicía agora César, ao recollelos na gardería, pois, profesoras que lle aprenderan o himno de Compostela os outros 20 rapaces además que estaban cantando Oupa Compostela sin saber o que cantaban. Cousas dos rapaces son mundiales. Oye, Mira, é certo, si, non, Iba a preguntar eu, Teófilo que contento, non? Sí, penso que quedou moi satisfeito, sobre todo porque, claro, ante viuse que realmente houve unha resposta pois moi positiva, non só a nivel de xente, senón a nivel de medios. Estivo ali a TVG, realmente resulta moi satisfactorio pois ver o que xa dixemos, non? Que cando mencionas a ese de Compostela a xente responde. Se pode, ademais, podemos engadir que o libro está realmente encuadernado con unha calidade espectacular. Todos coñecemos o traballo de Teófilo, que é unha persoa moi implicada con Santiago, e realmente estamos moi contentos co resultado e esperemos que el tamén o este así. César, ti, ao remate, acabas de creer a obra que en unión de teu irmán acabas de facer? Eu a verdade que ás veces non o creo, o sea, cando vexo e cando miro isto, digo, isto caeu do ceo, porque volvo eu que estive metido aí e que mirei mil cousas, cada vez que o collo, volvo a miralo, e sempre te fijas en alguna cousa, de alguna foto, algún xogador, algo que, o sea, sempre vai estar aí de referencia, e eu vou no ter cerquiña na mesilla de noite ou na miña sala para cada vez que este vendo compos ou que este aí poder botarlle un ollo e recordar sempre algún momento destos histórico que sempre, bueno, sempre gusta. Ante resultou, se me permitido, resultou simpático porque houve un par de ocasións na que estábamos os dous ali, pois estes míticos achegábanse co libro a que o asinásemos e estábamos a dicir que era o mundo ao revés. Que embellido! Se chega a ti co libro chega, asinas mo libro, e facemos unha foto, un Tito Valdés, un Juan... O mundo ao revés totalmente, non sabedes o que para nós significa algo así. Eu que ten ser autor, e ti eso sabas tendo experiencia, Lito. César menos, pero a partir de ahora cuidadito con él. Ahora nas portadas xa veremos a firma César Vila Baliato e Lito Vila Baliato, o sea que isto xa é un tándem perfecto, como dicíamos ao principio da conversa. Hermáns... Mira, un derradeiro detalle, teño entendido de que o precio do libro son 30 euros, non? Pero sí, é correcto, 30 euros, 300 páxinas, eso sale o precio dunha fotocopia en un amigo, Sí, a verdade é que sí. Non? Sí, precisamente. Nós sabemos que 30 euros son cartos, non son 10 euros. Agora, se un pensa que unha novela en blanco e negro de 200 páxinas costa 18, 20 euros, pensar que este libro con este formato en tapa dura, 300 páxinas a todo cor, podemos dicir que realmente é un precio... É un regalo, Lito, é un regalo. Pero bueno, moi máis alado de que coste X euros, como dicía César, eu penso que este é o típico libro que se está aí na estantería da casa, o que imos recuncar unha e outra vez para recordar pois eses momentos que moitos de nós, e vos, precisamente vistes en primeira persoa. Eso é o obxectivo deste proxecto. Oye, e xa para terminar, recordamos aos que nos están oindo, bueno, pues, donde se poden adquirir os libros, porque eso tampouco estaría de máis. Eso sí, pero eu tamén facíalle un recordo ao Concello así. Mira, que colla 5.000 ou 6.000 libros, entendes, cos colexios que temos aquí en Santiago, para que os rapaces... A idea non era mala, non? O libro é un carné de socios. Bueno, pois mira, claro. E todo o apoio que o precisa realmente o club que poida recibir do Concello, pois
pois sería moi de agradecer. Aquí neste caso pois recibimos apoio tamén da Xunta de Galicia, de política lingüística, realmente da propia Federación de Fútbol, e iso é moi de agradecer, a verdade. O libro está a venda ou estará por suposto, en Teófilo Edicións directamente, na tenda do club, na Raíña, e despois en algunhas librerías. Sabemos que está xa na librería Couceiro, na Rosa Cervantes, na librería San Pablo, vai estar tamén en Cronopios, non Sánchez de Compostelán, o sea que quen queira adquirir o libro non vai a ter moito problema para atopar. Sí, señor. Bueno, pois nós desde aquí, desde o Punteirolo, agradecervos enormemente o feito de que huberades estado con nós charlando un pouquiño deste excelente traballo que fixestes, e nada, felicitarvos porque realmente é para facelo, o sea que ánimo e a polo seguinte. Moitísimas gracias a vos. Boas tardes. Gracias.